Ei, que pasa, compañeiros, compañeiras, compañeires? Simplemente paso para recordarvos que o próximo xoves, non este, senón o da semana seguinte, que é día 6 de novembro, volvo facer unha sesión de piano salvaxe no Café U Rúa do Pracer no 19, aquí en Vigo. Sabes, estaba pensando se o facía esta vez ou non, porque estou tendo moitos problemas cos veciños, querenme botar do local. Esta vez a famosa frase de disparen contra o pianista é máis certa que nunca, non me queren cerca de ningún sitio, entón estou con moitísima ansiedade, estaba pensando, o fago, non o fago? Sí, ao final o fago. E vou contar moitas cousas. Antes de decirvos o que vou contar, gustaríame insistir en que viñades a espectáculos en directos, espectáculos musicais en directo, espectáculos teatrais en directo, espectáculos poéticos en directo, que sempre son da underground, porque nestes intres é moi necesario, é un acto de rebeldía e de activismo, é a única razón pola que existen os espectáculos de música, de poesía, de teatro en directo, sodes vos, é o público. Sen vos desaparecemos. Por favor, non deixedes que desaparezcamos. Contarei o meu famoso conto de verdadeiro tema dunha cea familiar de Nadal, de Noiteboa, de fin de ano, do que sexa, e tamén presentareime a presidente e farei un mitin político precioso. Si me elegís presidente, mandaré poner un piano de pared, e moitísimas máis cousas non vos imaginades. Sairán nos as, pintaremos o mundo, cantaremos, cacarearemos, danzaremos e teremos bazucas, sí, que botarán confeti. Nada máis, por favor, o próximo xoves, día 6 de novembro, vide. Sodes a única razón de nós.